O pasado sábado comezou a tempada para os xuvenís da de Chantada, que caíron por 3-2 ante o Coruxo. Os chantadinos pagaron en exceso os seus erros e non foron capaces de comezar a tempada satisfactoriamente, aínda que plantaron cara e tiveron opcións ata o remate do encontro. O partido non parecía comezar ben para os xuvenís de Chantada cando o colexiado sinalaba unha pena máxima na súa contra, pero o meta cadete Martín salvaba o lanzamento e mantiña a igualada no marcador. Posteriormente, Seso cun cabezazo rompería dita igualada para darlle vantaxe aos de Dani, pero antes do descanso os vigueses igualaban a contenda de novo. Tras o paso por vestiarios, o Coruxo poñíase por diante no marcador, pero o Chantada non se veu abaixo e nun rexeite dunha acción a balón parado Bruno marcaba o 2-2. Ambos equipos buscaban a vitoria, pero serían os locais os que acertarían e facían o 3-2 que remataría por ser definitivo. Bueno, nós chegamos un pouquiños faltos de intensidade. Foi un partido que dominaron eles a maior parte. Eles teñen bon equipo, imagino que serán un dos equipos que estará aí arriba durante toda a tempada, incluso aspirarán a ascenso. Pero bueno, nós o que temos que preocuparnos é do noso traballo e faltou moita intensidade, parecía que chegamos un pouco, non sei, aconjonados ou non sei como dicilo. Pero bueno, tivemos moitos errores en canto á circulación de balón, posicionamento no campo, son cousiñas que temos que traballar moito todavía, pero bueno, para estamos agora pola semana, corregir os errores do partido e afrontar o seguinte, que é Arenteiro. Dani explicounos como ve as novas incorporacións no equipo para esta tempada. Bueno, hai rapaciños que polo menos deben ser 6 de primeiro ano, pero bueno, son rapaces que chegan con bastante ritmo. O ano pasado optaron ao ascenso con Rodrigo, pois non ascenderon de casualidade porque tiñan bon equipo, competiron ben. Eu creo que chegan bastante ben. Pode ser que acusen un pouco eso de nova categoría, juveniles, falta de costume co resto do equipo, pero bueno, son cousas que pouco a pouco, o sea, eso non me preocupa. Sei que se van a integrar ben, de feito xa están bastante ben integrados. O que sí que falta é traballo de grupo e de saber como xogamos entre todos. O sea, aspectos tácticos, de posicionamento, de as xogadas que temos ensayadas, facelas ben, que se coloquen na posición que lles corresponde, que fagan o movimento que lles corresponde, e nada máis. Este sábado o equipo estrenarase no Sangoñedo contra o Arenteiro ás 4 da tarde. Ambos equipos chegan en situacións distintas a este encontro. Mentras que os de Dani caeron por 3-2 na xornada inaugural ante o Coruxo, os do Carballiño venceron con contundencia por 3-0 o Colexio Gar e sumaron os 3 primeiros puntos da tempada. Pois a verdade é que non conozco o Arenteiro, non sei que rapaces teñen este ano, pero bueno, nós estaría ben conocer os rivales, traballar en función do que teñen e as súas carencias, aproveitalas e tal, pero bueno, eso máis ben pasará na segunda volta, cando xa conozcas os equipos, os que te enfrontas. E como se plantea un partido así, cando non coñeces a un rival? Bueno, pois, primeiro, o máis importante é saber a que queremos xogar nós. Como vamos plantexar os partidos en canto a como imos sacar o balón, como queremos xogar, se por en amplitude, se xogo interior. En canto definamos eso, eu creo que temos plantilla para competir con calquer equipo da categoría. Os chantadinos buscarán o seu primeiro triunfo ante a súa afección, tentando corrixir os erros que lles provocaron a derrota en terras viguesas na primeira xornada. Desexámoslles moita sorte neste primeiro encontro na casa.